O Concello de Boiro pon en funcionamento os locais na casa consistorial para o uso de grupos políticos, logo de anos de espera. Unhas pequenas actuacións realizadas polo goberno presidido por Martiño lograron satisfacer unha vella demanda. O Concello de Boiro vende por a disposición dos grupos da corporación local varios locais na planta baixa da casa consistorial. Con esta dotación ven a satisfacerse unha antiga demanda dos grupos políticos de Boiro, que levaban varios anos demandando un espazo para as súas funcións. Tras aprobarse en pleno regulamento para o seu uso, o Executivo boirense habilitou un espazo na planta baixa. Os espazos están acondicionados e adxudicados aos grupos que o solicitaron para facer xuntanzas ou prestar atención veciñal. En total, habilitáronse 3 despachos e unha sala de xuntas, situados todos eles na planta baixa da casa consistorial cunha entrada independente e equipados con material de oficina necesario. Esta é unha demanda de todas as forzas políticas desde antaño, desde fai moitísimos anos, pero por todos, que dicir, todos os partidos pasaron polo goberno, todos pedían eso, pero bueno, cando saliron do goberno, volvían así. Entonces, este goberno por primeira vez colleu e fixo esa demanda, fixo efectiva. Nos prometimos que se gobernábanos íbanos a facer tamén esa obra e xa está feita. É un espacio para que os partidos políticos podan atender a veciñanza de Boiro e que podan escoitar as súas demandas, dependendo pois a afinidade política que teñan. Pois, non saben que teñen así os partidos ali, entón nos puxámoslo a disposición dos partidos. Depois habrá partidos que fagan uso deses locales e outros non. Hai un reglamento que regula a utilización deses espacios de 8 da mañan a 11 da noite e aparte que ten porta independiente desde a rúa, polo cal poden atender tamén de tarde, en que o Concello este cerrado. Hasta ahora só hai 2 peticións de partidos políticos, hai tamén unha sala de xuntas que para poder usalo de forma conxunta e tamén se habilitou ali para que o comité de empresa ou os sindicatos que están dentro do Concello pues, tamén podan utilizarlo. Co acondicionamento destes despachos cúmprese cun acordo plenario e cunha demanda histórica no Concello de Boiro. Para elo apenas foi necesaria realizar inversión alguna. A verdade é que desaloxar os departamentos que había ali, que estaba o departamento de informática e tal, e adecuálos con algún tabique e pintura, basicamente. Quer dizer, simplemente era unha disposición, nada máis. Non é unha inversión cuantificada moi elevada, porque, bueno, porque non foi. Dous grupos a solicitaron facer uso destes despachos.